Copas o 2 minutos. Moi boas, aquí estamos nun novo vídeo. Desta vez estou en Santiago de Compostela para participar na clásica da capital, a pedestre de Santiago. Un percorrido de 12 km, os mesmos de sempre. Así que intentaremos mellorar o tempo que teño nesta carreira, que é de 44-24. Intentaremos baixar dos 44, que supón tamén baixar dos 3.40. A ver que tal se nos dá esa subida de Vite, que é a que vai marcar ese ritmo. Pero polo resto creo que ben, a ver se seguimos ca mesma tónica das últimas carreiras e seguir mellorando. E nada, queda menos de unha hora xa, 45 minutos, xa vin cedo para aparcar ben. Así que nada, vamos sacar a foto de equipo que dentro de pouco están esperando todos ali e xa cantar para darlle caña. Cuando lo hago. Kilómetro 3.27. Xa a mitad de carreira, kilómetro 6 a 3.38, de momento dentro do obxectivo. Aquí con Efrán. Venga, que aquí te acabamos. Kilómetros para meta, queda subir Vite e despois a tope.
corre Gallego, lembrada. Pois ata aquí o que foi a carreira pedestre de Santiago, con vitoria para Esteban Iglesia en 36 minutos e 58 segundos e Laura Santos en 42 minutos e 8 segundos. En canto ao meu resultado, acabei de 65 e 20 da categoría, con un tempo de 43 minutos e 47 segundos, a un ritmo de 3,39 km. O objetivo cumprido, xa que baixei dos 44 minutos por 13 segundos, pese a estar o chan mollado e o perigo que iso tiña, sobre todo nos xeiros e a pintura branca das estradas. Se viste o vídeo do ano pasado, xa sabedes de que falo. Este ano non escoitei que caese ninguén, bueno, minto. Se vos fixastes na saída, á miña dereita vese como cae un corredor, que se non me equivoco, creo que tropeza cun resalto que están facendo novo nesa calle. De feito, no seguinte que había, fallou a min un pé, xa que non contaba con el, pero por sorte non caí. As sensacións foron moi boas, e ata o avituallamento intermedio no quilómetro 7,7 máis ou menos, fun acompañado por Efrén, mantendo un ritmo controlado. A partir de aí díxome que tirase, xa era a miña quenda de apretar na subida a Vista Alegre e a Vite, e despois xa a Lume para recuperar o perdido. Como vedes nos ritmos, fun intentando manterme por debaixo dos 3,40 de media, e casi todo o tempo fun a 3,38, 3,39, ata que chegou a subida de Vista Alegre e de Vite, que cando acabei de subir marcábame de media pois 3,43. Non sabía se nos 2 km que restaban ia andar para recuperar todo o perdido, pero había que intentalo e xa vedes que din todo o que tiña nas pernas para conseguirlo. Darlle as gracias a Efrén e a Nacho, que en algún momento me foron controlando o ritmo, xa para que non me escapase. Fixéronme a carreira máis divertida e entretida, e isto fixo que me pasase super rápido. Poden facer mellor tempo? Pois seguramente algo máis podía mellorar, pero non cambio esa mellora polo ben que pasei na carreira, así que desexando repetir unha carreira así. Unha cousa que me pasou, e por iso non hai imaxes da subida de Vite, foi porque gravei mal, pero desta vez culpa miña. Fun toda a carreira coas mans conxeladas e non notaba cando lle daba o botón para gravar, e xa menos mal que só me equivoquei aí. O percorrido recuperou o trazado de sempre, saída dende Xoán 23, subindo uns 300 metros, logo xa zona rápida, ata unha pequena subida por Concheiros xa polo quilómetro 3, cruzamos o barrio de San Pedro, a Praza de Galicia e forte baixada na Rúa da Rosa xa no quilómetro 5. Tras esa baixada, tramo duro subindo Santiago de Chile cara á Praza de Vigo e a avenida de Rosalía de Castro, damos unha volta pola zona do Campus Vida con terreo favorable e unha pequena subida na parte final que nos levaría a outra forte baixada para chegar á Rúa Galeras, onde estaba o avituallamento. Tras o avituallamento, comezamos coa subida de Vista Alegre, pequeno tramo para recuperar e a subir Vite. Tras Vite quedan 2 km moi favorables, primeiro por un tramo de asfalto ata que se entra na zona vella, ata a Praza do Obradoiro onde está a meta. A distancia polo reloxo foi de 12 km. O prezo por participar ia por tramos de tempo, sendo o primeiro tramo de 10 euros e o segundo tramo de 15 euros. Os puntos positivos, pois recollida de dorsais 2 días previos nun centro comercial ou o mesmo día no lugar da meta, retransmisión en directo da proba, servizo de guardarroupas no mesmo sitio que as duchas, caixóns de saída, avituallamento intermedio con auga, o avituallamento final completo, moito público animando, non lembraba que houvese tanto noutras edicións e agradecese moito. Servizo de duchas en 2 puntos, no pabillón Lorenzo da Torre a 750 metros e no campo de fútbol de Santa Isabel a 650 metros dende a meta. Medalla finisher que teño por aquí. E de agasallo daban esta bolsa. Este cuenco e máis esta camiseta
Os puntos a mellorar, pois na premiación só daban premio ao primeiro de cada categoría, en vez de a 3 como é habitual, e tampouco hai premios para os equipos, pero sí para empresas, algo raro tamén. E isto creo que xa é máis persoal, a información do regulamento está posta en 2 columnas, creo que é a única carreira que fai isto, e polo menos para min parece máis complicado buscar a información. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.